Para este experimento sobre a tensión superficial necesitamos polvos de talco e auga, un lavabo. O primeiro que faremos será encher a auga de polvos de talco. Bueno, unha vez que temos o lavabo cheo de talco, tede cuidado de non manchar todo o baño con el, metemos un dedo na auga. E vemos como no talco non queda ni rastro, non se nota. Vedes? E agora imos facer outra cousa. Cambiamos de dedo para que non estea cheo de talco e mollámolo con xabón. Ai. E unha vez que temos mollado con xabón, metémolo na auga. Introducímolo na auga e sacámolo. Vemos que queda un burato. Volvemos a probar. E metémolo, por exemplo, por esta zona. Vemos que queda un burato. Volvemos a probar. Vemos como queda un burato. E por que é isto? Porque cando nos metemos o dedo sen xabón, metemos o dedo e a tensión superficial, que é a forza que está suxeitando o talco para que non se afunda, rómpese por un momento, pero cando sacamos o dedo volve ao seu estado normal. Pero cando metemos xabón na auga, rompemos esa forza e entón facemos que quede un burato. Por que? Porque as partículas do xabón se meten entre a auga rompendo os enlaces que hai entre as moléculas de auga, que son forzas de Van der Waals. É dicir, que as moléculas de auga deixan de estar tan unidas e tan pegadas por arriba para separarse porque polo medio hai xabón e entón deixa de haber esta tensión superficial que non suxeita o talco que hai enriba, como pasou aquí con este burato.